O teléfono móvil no pueblo non ten cobertura. Temos que salir aos montes, eses montes por aí arriba. Hola. Sí. Oír ben, dir de aí. Oírme ben, dir de aí. Ela non ten cobertura ali quase. Prácticamente, pois non temos teléfono, non temos cobertura de móvil, o fijo, pois, produce un retroceso que é imposible poder comunicarse, e así, compásnos coa televisión. O teléfono móvil, pois, prácticamente non ten cobertura, no pueblo non ten cobertura. Temos que salir aos montes, eses montes por aí arriba. Justo arriba yendo para Camba, o si no cogemos la carretera que va hacia Campos, y entonces en un alto que hay, ahí pues intentamos hablar. Pues vamos andando por aí arriba ou por o monte arriba para poder coller cobertura, para comunicarnos co resto da xente. E agora este verano moi ben porque fai bo tempo, pero cando chove hai que salir co paraguas e co móvil e hai outro remedio. Hombre, isto é unha cousa, por exemplo, pois cando estou, como estes días que estou aquí na aldea, quero falar con netos e xa me é imposible. Nadie nos pode chamar, e que o pueblo, aunque teñamos unha mala noticia, non nos poden dicir nada porque non collen. Nos temos que salir aí á montaña a poder chamar. E claro, temos que xa salir todos os días, porque non sabemos o que pasará. Pois cando nos chaman, xa quedamos en dicir, a tal hora volves a estar no monte e volvemos a salir outra vez ao monte. Hai unha cruz aí arriba que, bueno, é do Camiño de Santiago, e aí máis ou menos collen todas as compañías de teléfonos. Se queren das coberturas, salir ao monte con máis cabras, hai que salir ao monte con máis cabras. Si non, nada. Bueno, pues vou vos levar hasta a cruz do Camiño de Santiago, que é no donde suelen ir aos chavales novos a falar por o móvil. A intentar, que hai veces que nin ali. Ahora parece que vai. Espera, a ver. Sí. Espera un pouquiño que imos ir a outra habitación a ver se collen naquela outra. Tu daste de conta que antes non collían en casa. E agora, pues mira, esta mañá estamos mirando nas habitacións todas e colle. Sí. Pero antes non collía. Mira que raro que nunca me collía nesta habitación o teléfono, pero se ve que o mellor hoxe co aire está así, e ás veces non colle, non sei. E aquí na sala non sei se colle.
O xecolle tamén. Hasta logo. Mira, trouxeste a vosa cobertura. A ver se traes alguna cousa que di cobertura aquí, porque isto... Eu nunca na vida, nin nas habitacións, en casa, máis que ese home que ven aquí moito onde min, que falou agora. Ese home ten visto que moitas veces teño que se estou da ventana salir ao balcón, ou moitas veces estou no balcón ir á ventana para coller. Hai veces que collen un sitio ou noutro, eu xe colleu en todo que nunca na vida colleu. Ese vai mal, o fijo vai mal tamén. O ese moi mal, o ese falar outra vez, estar falando con alguén, despois volves sentir a tua voz, volves a repetir, vai moi mal. Xa outras veces trazas e non vai nada. Pero agora de momento vai, ou que? Sí. Sí, oirme mal, verdad? Teño dous e vai os dous mal. Hasta logo, ois moi mal, quase non oio ningún Miguel falar. Van mal estes teléfonos, van. Satellite of love, satellite of love, satellite of love, satellite of... Por o fijo, cando hai neve, pois, se hai unha persona joven por aí que no pueblo, eso, xoven, pois limpia as antenas, porque ao ter un pouquiño de neve ou moita helada, pois hai que lavar a antena. Teño que baixar abaixo con un cepillo largo, teño que mangar un cepillo nun pau, e así limpialo. E cando neva teño que limpiar con auga ou con unha escoba, porque tápase de neve non pode, tápase non vai nada, así vai mal e de outra maneira nada. Señora, logo o teléfono para que lle sirve aquí? Pois nada, como non hai cobertura, sírveme para escarbar aquí estas plantas. Alá. É para o que sirve. Cando é nas eleccións todos se volven votos, pedir votos, pero despois non miran para nós, non nos dan nada. E ainda boa que lle sirve para ter este xardín tan bonito como ten, Laura. Pois gracias ao teléfono. É para que vale o teléfono móvil. Para bater a roupa, para outra cousa nada, non sirve para nada. Así que mire para o que vale. Se chamar non vale, que non hai cobertura, que non hai nada. Este non vai, me cago na mão. Una foto artística con una cámara. Espere un poco. No sé la entenderemos. Unos artistas, ¿no? Entran todos. Sei portugués. Ah, pois tes un momento logo. A comezar en Sevilla. Onde vou ficar hoxe, non sei. Ajá. Ti tes cobertura ao longo do camiño? Sí, máis ou menos. Só utilizo a la noche. Ajá. Aquí mesmo podes ver se tes cobertura? Sí. Non é de última geración. Sí. No, o importante é que funcione. Non tene. Non ten cobertura. A procura. Veu un lastimouse nun pé e, claro, era a noite. Chegou aquí, nin teléfono por onde chamar, nin por onde pedir auxilio. Tivemos que recollelo aí nunha casa e daslle algo e chamaron por teléfono da casa para que viñeran buscar desde Laza. Se tivese un problema, teria que pedir ajuda de carro. Un veciño. Un veciño. Alguén daqui. 5 canales solo 5. En Portugal a 4 só. Pero aquí, toda España ten ¿cuántos? 20 ou máis. Ven aquí e andan cos móviles por aí, ten que subir ao alto dos montes e andar por aí perdidos, porque... Subir ao alto dos montes faz ben.
A saúde. A salud, pero eso pasease, pero para falar non, tens que ir de noite onde vas? E cando chove, aquí chove, está mal tempo, fai moito frío. E vas salir todos os días a toda a hora a falar con xente aquí afora? Pois non se pode. Teres razón. Sí. Pasan por aquí os peregrinos, moitas veces por non haber móvil, sai un veciño que estea aquí que tiña coche, ten que socorrer a leválos se encontran enfermos. Así que, mire, estamos no último. A televisión igual. Como non se ve, teño que ir á cama. Se non hai televisión, non a vemos, inda que queira falar cos fillos. Ven a neve, non nos vai o teléfono, así que, mira, como estamos. Levamos a todo o colectivo investigador de Galicia e os galegos que están traballando tamén no estranxeiro. Levamos 10 anos traballando para que os dereitos tanto sociais como laborais dos investigadores sexan tidos en conta. Non se pode invertir máis en ciencia como se fose un luxo, cando é unha pura necesidade, cando outros países se están dando conta de que é a solución, non? Alemanha, Estados Unidos, que nos levan anos luz, que invisten moitísimo máis que a nós e que din, pois todavía non é suficiente. Podemos, debemos, e nos apetece un montón ir hasta Portocamba, aportar o noso grao de area no que poidamos, coñecer a esta xente os seus problemas, que xa solo iso vai pagar a pena, axudarlles no que poidamos, darlle consello, asesoralos hasta os nosos límites. ¿Tienes? Y cara aquí, imos a intentar que diante delas xa dúas personas, diante desas dúas personas tres, etcétera. Baixade un pouquiño. Imos a hacer unha cousa. Os rapaces, poñédevos de a uns nestas escaleiras de aquí. Un. Vamos a repetir, Dani, hai que estar atento. Pois estamos no pueblo de Campo Becerros, somos veciños de Portocamba e desplazámonos para aquí tomar un café a ver a televisión, a ver se podemos ver un partido ou ver algo, porque nese pueblo de Portocamba a 2 kilómetros, 800 metros, pois estamos sin televisión e sin móvil e sin nada. Parece mentira que tan pouca distancia que haxa esta diferencia para ver a tele. Estes son veciños tamén nosos, como se formamos da mesma aldea, pero estes ten televisión, ten móvil e ten de todo. E nós non temos nada, estamos olvidados da humanidade. Si o pasamos ben, encontramos cos amigos, pero temos que desplazarnos e di, claro. Cando podemos vimos, pero hai neve ou hielo na carretera xa non podemos ir. Unhas 20 personas, sí, notase ben cando veñen. Prácticamente somos como familia, non hai problema. E que encontramos na nosa casa. Pero sí, necesitamos eses medios porque os que nos podemos desplazar non temos problema, pero ali no noso pueblo temos personas con 80 anos que non ven nin televisión, nin teléfono, nin nada, e quedan no pueblo, non se enteran de nada. Saben por referencias de que se ganou a Copa do Mundo, pero non porque viran o partido, porque non se enteraron de nada. O gol de Nesta foi así. Hola. Adrián. Medios de comunicación xa vendes que non hai ningún, nin hai móvil, nin nada, porque nin temos televisión digital, non temos móviles. Bueno, os móviles sí, o que non teñen cobertura. Bueno, si nos comunicamos porque subimos aos montes e desde os montes, pois, desplazarnos e subir aos montes e comunicarnos e volver. A comunicación con isto, cando funciona, te fala e despois... Espero retroceso 3 ou 5, depende do día. Hai algún sitio aquí no pueblo que teña cobertura? Pois un poquinho de cobertura, o veciño que está arriba no pueblo, pero estará a sobre 200 metros máis alto que non sei que.
Eu teño cobertura. Teño 2 rayas aquí. Pero bueno, 2, a veces unha, a veces vaise. Cando hai así nublado ou eso, pois xa non... Cando chove ou fai mal tempo, sí, xa non formula tan ben. Non vai ben. Xa non formula tan ben. A chuve ou o mal tempo, a niebla, modifica as condicións do... Tapa un pouco... Claro, modifica as condicións do aire e as ondas electromagnéticas, pois, encontrase con dificultades para chegar ata aquí. Pois eu aquí ainda me vou apañando, pero aquí pasa máis xente por aí para arriba, agora cando ven de vacacións, no inverno, eso, porque no inverno é che duro, cando hai neve. Este ano pasado, un señor estuvo para aí arriba chamando, e xa estaba para ir buscar, porque non viña ca neve, e quería chamar que tiña a muller e a filla en Vigo. Estaba aí que atrapado ca neve, non tiña como chamar. E en inverno... Hai veces que hai neve e hai que vir con unhas botas hasta a rodilla, con neve. Pero cando tens que chamar, hai que subir. Por vez, eu chamaba de ir de onde esas matas, aí viña a chamar. E agora colle malial mellor, pero é o que digo. Estuve eses días con un maquinista ali por alá da vía, naquele medio daqueles robles, que pasa un camiño por ali. E ele falaba de ir dali. Mira que tapado está aquilo, e falaba de ir dali. Chamaba o jefe. E mesmo por alá, onde había, non sabes, ali onde cai aquele terraplenciño de escombro, entrou un camiño por ali e estuvemos arreglando, enganchando con unha máquina. E falaba de ir dali o fulano. E eu levei o meu, para o meu nada. O meu non collía. O meu non quería ir. Sí. Cerca del pueblo, sí. Hay más sitios. Para arriba. Uno allá arriba. Uno que es el cortafuegos. La cruz, el cortafuegos. Colombo de Marco. El cementerio. Que ya quedamos a unas horas y que vamos a hacer perdidas, eso lo llamamos nosotros. Y tampoco hay TDT y eso claro. Sin Deportes 4 yo no puedo vemos el fútbol, nada. Esto no puede ser. ¿Y cómo hacéis para ver el fútbol? Vemos a la escuela. Olá. Sí. Oír ben dir de aí. Oírme ben dir de aí. Sí. Tes cobertura tú aí? Xa. Vale, veña, chao. Chao. Ela non ten cobertura ali quasi. Estos son todas antenas las que se chaman directivas, que quere dicir que teñen a ganancia son algunhas partes do espacio. En concreto, pois está apuntando cara lá, o que fai é amplificar a señal que lle chega solo dese lado. Non a que lle chega de atrás, solo dese lado. Entonces, por exemplo, unha posible solución que teremos que mirar sería poñer unha antena, pois algo parecido a esta, unha antena, estas creo que se chaman tipo Yagi. Eu non sei, eso non sei. E poñer apuntando cara a antena de telefonía. E o mellor era mellor. E despois o mellor pódese poñer un repetidor, que é unha antena, sería unha antena pois que radiara cara ao pueblo ou cara aos alrededores. Somos investigadores, entonces vamos a investigar cales son as canles polas que podemos actuar para un pouco pois preguntar precios, preguntar posibles solucións. Temos un par de solucións en mente, como podería ser poñer un repetidor local de telefonía GSM ou algo polo estilo. O sea que viable, por suposto. Outra cousa é que económicamente pois nestes momentos non se poida ou non haxa vontade por
por parte de quen teña que facer a inversión nese caso, porque no momento en que a sociedade pois aposte pola investigación ou vexa como algo necesario, imprescindible, pois como ocorre en outros países europeos, como ocorre en Estados Unidos, cando teñamos o apoio da sociedade, pois será a propia sociedade a que reclame pois maior investimento, mellores condicións e máis inversión para sair adiante, como motor do país, motor económico. Un pouco tamén o que queremos mostrar aquí é que a investigación tamén se pode utilizar non só para resolver problemas que ao mellor a mitad da sociedade nin lle interesan, sino para resolver cousas que sí que nos tocan a todos nós, como pode ser pois este caso que é realmente moi típico de moitas vilas galegas. Satellites gone up to the skies. Things like that drive me out of my mind. I watched it for a little while. I like to watch things on TV. Satellite of love. Satellite of love. Satellite of love. Satellite of. Satellites gone up to the skies. Things like that drive me out of my mind. I watched it for a little while. I love to watch things on TV. Satellite of love. Satellite of love. Satellite of love. Satellite of